Sábado, 20:05, edificio San Ignacio. Non parece haber ninguén na casa. Está segura de que este é o edificio correcto? Preguntou o inspector comprobando a dirección no mapa que se iluminaba no seu teléfono. Fabio Gandoi e a axente Casedo encontrábanse nas escaleiras dun estreito inmoble ben coidado. A xenerosidade dun carteiro permitiulles a entrada sen empregar o porteiro automático. A pedra escollida para os chanzos era de granito. A madeira da que estaba feito o pasamans castiñeiro. As paredes sufrían as consecuencias dun cotelé amarelo pasado de moda. En cada planta só había un apartamento. As voces dos policías resoaban nun eco case fantasmal. Non se ofenda, inspector, mas levo toda a vida vivindo en Brandán. Non sei se o mapa estará ben, o que si sei é que esta é a dirección que aparece no informe, engadiu Casedo, petando novamente na porta. Non lle ha de haber ninguén, dixo unha voz dende as escaleiras do piso superior. A quen buscan? Os policías ergueron a vista e atoparon asomada sobre o pasamans unha vella de pelo caoba. Dende aquela perspectiva podíase ver como lle colgaba a pel da cara, reconverténdolle a forma da súa face. Mirábaos con intensidade á espera da súa resposta. «Bos días», saudou Gandoi. «Boas noites para min, que eu xa ceei», contestou a vella, apoiándose perigosamente na madeira. «Boas noites, señora. Poderíanos vostede dicir se este é o domicilio de Noa Gaiteiro Smith?» «Non se metería en problemas ese anxiño, ou?» «Anxiño? Non sei eu se estaremos a falar da mesma persoa», dubidou a axente Casedo. «Iso antes que dicilo vostedes. Sabe se tardará moito en volver?» preguntou o inspector. «É que sei eu só son unha vella. Só me dedica a todo o que vexo na televisión». «Levamos aquí media hora, inspector», queixouse Rita. «Ficar aquí como a monas non ten sentido ningún». «Iso parece, Casedo. Teremos que volver noutro momento». «A ver», dixo a vella con resignación, «se me fan adiviñar, diríalles que Noa andará bailando por aí nalgunha verbena. Ao mellor mañá aparece por aquí. Moitos domingos ven tomar un café con Madalena sonda min e vai a cariña que trae o anxiño. Aínda que ultimamente pasa moitos días fora da casa. O seu marido vino saír hai un pouco, vestido coa roupa de traballar. Terá quenda nocturna no parador de Brandán. Non creo que saia ata iso das 8. Nunca chega a casa antes das 8:30. Iso se lle facemos adiviñar, rosma Rita Casedo. Muller, saber, non o sei fixo. Vostede decátase de que está a falar coa policía? Por iso lle lo conto, que eu non quero que lle pase nada ao meu anxiño. E, por suposto, respeto a autoridade. Señora, interviu Gandoi, desculpe, como é o seu nome? Chámome Purificación Rego Pontes, respondeu enchendo a boca ao dicilo. O meu home era Gonzalo Valdés, inspector. Gonzalo Valdés, o médico de cabeceira? Inquiriu a axente Casedo. O mesmo? Coñecíalo? Preguntou Gandoi que, dende que deixara a cidade de Lugo, sentíase un pouco perdido. Claro, foi médico de cabeceira aquí en Brandán durante máis de 30 anos, sempre moi atento. Se estivera el vivo, xa nos 80, cando empezara toda esta tolería das drogas, xa sabía el que iso era unha enfermidade. Ai, se estivera el vivo, sabería como axudarlle. Fala vostede de Noa? Claro, non é por iso polo que están aquí, por algún tema de drogas. Señora Rego, non terá vostede un vaso de auga que ofrecernos? Por suposto, inspector, veñan. Suban ao meu apartamento, que tamén me sobraron uns xureliños da cea, por se lles apetece un pincho. Non se moleste, señora Rego. Non hai molestia ningunha, é un placer ter visita de vez en cando. E chámame Puri, que o de señora xa se me nota nas engurras. Pasen e acomódense aí no salón, dixo a vella mentre se dirixía á cociña. Eu estou con vostedes nun minutiño. Fabio e Rita seguiron as instruccións da muller e sentaron nun sofá coberto por unha sobrecama ganchillada. Ante eles había unha mesa de café protexida por un hule de plástico transparente e a 1 metro dela unha butaca coa súa correspondente colcha.
Sobre ela descansaba un floreiro con carabés pequenos. Tamén había un gran moble de madeira cheo de libros e unha televisión de tubo. A vella logo volveu cunha bandeixa coa que carrexaba unha botella de auga, 2 vasos e un prato con peixe frito. Deixouna sobre a mesa, apartando o floreiro a un lado e invitounos a consumir cun amable sorriso. Vós non vos privedes, que eu xa ceei e teño o bandullo ben repleto, confesou ao tempo que buscaba asento na butaca. Verá, Puri, cortouna o inspector, o certo é que temos malas noticias. Ai, meu Deus, que lle pasou? Esta tarde atoparon o corpo sen vida do seu ben querido Anxiño. A muller soltou un asubío de inhalación e aguantou o alento por uns segundos antes de deixar ir todo o aire con praticada suavidade. A resignación apoderouse da súa face tan rápido como o fixeran a sorpresa e a tristeza. Entre as ervas, aclarou Rita, onde ao regato dos antigos muíños. Gandoi disparoulle unha mirada fulminante á súa compañeira, que non acabou de comprender a causa. Ergueuse e axeonllouse aos pés de Puri. A muller ficou un silencio como se o seu corpo estivese baleiro e a súa mente voase por outro universo. É que unha persoa non pode aguantar ese estilo de vida tanto tempo, murmurou a vella coa ollada perdida. Acompañámola no sentimento, dixo Gandoi. Graciñas, dixo agarrando a man do inspector entre as súas graciñas. O home volveu a sentar e o silencio mantívose durante un longo minuto. Os policías colleron cada seu vaso de auga e sorberon a incomodidade da situación. E quen atopou o cadáver? Preguntou saindo súbitamente daquele estado catatónico. Non puido ser prato de bo gusto. Ramón da Ponte, contestou Rita satisfacendo a súa curiosidade. O de Encarna? Si, ia á leira co burro e... Non o toparía Valentín? Preguntou Puri levando a man á boca. Non. Foi Ramón quen se chegou a ver se estaba ben. É claro, por iso estaba a desapetar na porta, para notificarlle ao marido. Exactamente. Pois non creo que lle vai a dar moita pena. E iso? A ver, iso tampouco sei fixo. Agora ben, se teño que apostar, eu penso que foi el quen acabou de meter a Noa en todo isto das drogas. O meu Anxiño non che era mala persoa. Só quería amor. Tivo un mal medrar, cos pais medio tolos e iso. Tiñan vostedes boa relación? Cos pais ou con Noa? Con todos. Eu aos pais non chos coñecín. Casedo loitou contra a desesperación, o cal se escoitou na súa respiración. E con Noa rescatou na Fabio. Claro, xa lle digo que acostumaba vir tomar un café con magdalenas onde a min, e falábamos das súas penas e alegrías. Cantos soños non tiña por cumprir. Hai engurras que non viron tanto sufrimento como a Noa, e só con 20 e poucos anos. Entendo. Moitas gracias pola súa axuda, Puri, dixo a xente erguéndose do asento. Agora temos que ir ata o parador e facer a notificación á súa parella. Picade algo antes, muciños. É vostede moi amable, dixo o inspector, mas a miña compañeira ten razón. É importante que informemos o marido o antes posible. Eu non vos quero entorpecer. Queredes levar uns xoleriños para o camiño? Insistiu. Logo volos poño en papel de prata. Sábado, 21-27, Parador de Brandán. Pode crer que nunca estiven aquí? Confesou Rita Casedo. Nunca, extrañouse Gandoi. Que non estivera eu, que non son nativo, ten base, mais ti vives ao lado. Non sei, reñou a Caluga. Supoño que sempre tiven a impresión de que era un sitio só para turistas adiñeirados. Non é para todos os petos, iso seguro. O parador fora a excusa que empregara o Concello de Brandán para, unha vez por todas, reformar o Pazo dos Mosqueira. O que antes era unha torre medio derruída ao sur da localidade, alzábase agora tras os carballos que deliñaban o Paseo dos Namorados.
O edificio de pedra estaba rodeado por un xardín ben acondicionado que acomodaba unha piscina e unha terraza. Varios turistas desfrutaban da noite mentres a lúa os iluminaba. Correndo de mesa en mesa, un home carrexaba copas con beberaxes de todas as cores. Os policías tomaron asento nunha mesa perigosamente achegada á piscina. Que van tomar os señores? Limpaste xa a cafeteira? Preguntou Gandoi. Aquí a cafeteira sempre está lista para os clientes. Un café con xeo daquela. E un zume de ananás, dixo Casedo. O camareiro marchou de seguido cara ao interior do local, desviándose de cando en vez para recoller copas baleiras. A saber o que lle vai a cobrar polo café. Xa, balbuciu Gandoi. Oíches, non vimos a ninguén máis que este rapaz. Pensas que é o home co que debemos falar? Non creo. Non se conserva mal de todo, pero este pásache dos 40. Non ve que o xiño da vella rondaba os 20 e poucos? Pois teremos que preguntarlle a el. Poida que haxa alguén máis por aí. Como se chama o rapaz co que temos que falar? Un momento, que miro, dixo Casedo mentres sacaba o teléfono. Segundo a mensaxe que me mandou Parra, o cónxuge chámase Roque Touceiro. Roque Touceiro? Preguntou o camarero, quen xa volvera coas bebidas. Quen o busca? Eu son o inspector Gandoi e esta é a xente Casedo. Xente importante. O único importante é o que lle temos que comunicar a el. Sabe onde topalo? Teño no vostedes diante. Que fixo Noa esta vez? Outra borracheira que remata nunha ridícula pelexa? Ou destruiu algo desta? Lamento comunicarlle, señor Touceiro, que esta mesma tarde o corpo sen vida da súa parella foi atopado xunto ao regato dos muiños. Os ollos abríronselle como a pratos. O home fritou as mans contra a cara e logo suspirou fortemente. Sabía que apostaba algo alto coas drogas, mais non me imaginaba que chegaría a este punto. Supoñemos que a autopsia confirmará o emprego de estupefacientes. Só hai que verlle como ten. Roque Touceiro ficou un segundo calado antes de continuar. Tiña os brazos desfeitos. Sen dúbida, dá coraxe, dixo Gandoi pasivo. Sabe, un pensa que o amor pode con todo, que se te ama buscará maneira de saír desa merda. É unha enfermidade, interviu a axente Casedo recordando as palabras de Purificación Rego. Non xo sei. Pode ser unha enfermidade cando os consomes dende os 13 anos. Para Noa era un estilo de vida. Nunca tratou de deixalas. Os ollos brillábanlle sen a presenza de bágoas. Algunha vez pensei que o seu verdadeiro amor eran as drogas. Non é bo chegar a conclusións cando temos tantas emocións que manexar, advertiu o inspector. E supoño que resultou ser así, continuou o camareiro como a sen escoitar. Acompañámolo no sentimento, dixo a xente Casedo incomodada polas reflexións do home. Se o ve conveniente, pode vostede chamar á comisaría mañá. Imagino que a autopsia estará lista para daquela. Supoño que desexará comezar os preparativos do enterro antes posible. Supoño, canto máis se demore, máis terán de que falar os veciños. Domingo, 0906, Departamento de Anatomía Patolóxica e Medicina Forense de Brandán. Fabio Gandoi e Rita Casedo chegaron tarde á súa cita con Luaces. Aquel lugar era o tipo de departamento clínico en que tanto se analizan mostras de biopsia como se abre un corpo en canal. A bicicleta da doutora estaba encadeada xunto á porta. Os policías entraron. Ao ser fin de semana non había ninguén na recepción, mais Rita ben sabía o camiño. Dirixíronse directamente a unha porta co debuxo dunhas escaleiras e, de seguida, se atoparon nun frío e escuro corredor. Ao lonxe, un fío de luz coábase a través dun cristal e marcaba a súa meta. Rita tratou de atopar un interruptor, así e todo, non deu con el.
Fabio invitou-na a continuar. Andados uns cantos pasos, unha luz automática iluminoulles o sendeiro. Confírmase a sobredose? Preguntou Rita Casedo segundo abriu a porta tras a que se agochaba a doutora. A familia quere facer o enterro o antes posible. O depósito de cadáveres non era moi grande. As paredes estaban cubertas de azulexiños brancos duns 4 centímetros de ancho. O chan tamén parecía estar feito do mesmo material, pois as lousas de arxila branca dispoñíanse en pequenos cadradiños cun patrón moi semellante. Engadindo claridade, dúas lámpadas de teito derramaban feixes de luz sobre o exposto corpo de Noa Gaiteiro. Luaces empregou unha saba para cubrilo e sinaloulles un escritorio onde había amontoados varios cartafoles. «Bos días a todos», respondeu Luaces cun sorriso sarcástico. «Esperaba a vosa visita con especial emoción». «Bos días, doutora, sinto a interrupción», desculpouse o inspector. «A familia xa está informada. Parece ser que Noa Gaiteiro tiña importantes antecedentes coa drogadicción tal e como sospeitábamos. Dende logo que ten un largo historial de drogadicción. Ten marcas de inxeccións ata entre os dedos dos pés. Se te imaxinas a súa pel como as páxinas dun libro biográfico, este corpo é un verdadeiro drama». Tanto a veciña como o marido temían que algo así ocorrese antes ou despois. Pasaba a noite de troula e logo criticou a xente. Íalle tomar o café con magdalenas a Puri. Purificación Rego? Si, coñécela. Sabía que a viúva do doutor Valdés? Muller, eu traballei moito con Gonzalo ata que se xubilou. Un home moi solidario, ás veces en exceso. A súa muller tamén o debe ser. Ela díxonos que lle daba moita pena que o seu anxiño, así como lle chamaba Noa, tivese tantos problemas coas drogas. O corpo está maltratado polas drogas, sí, comentou Luaces pasándolles o primeiro cartafol do montón. Ademais, atopei varias fracturas mal soldadas. Corríxeme se me equivoco, inquiriu Gandoi. Se están soldadas, aínda que sexa mal, non poden ser a causa da morte, non si? Non o son, e, con todo, esta persoa sufriu unha violencia infantil que, vaya, non é que xustifique o seu abuso de sustancias, mais faino máis comprensible. As adicións sempre ocultan algo, coincidiu o inspector. A desta persoa oculta moito, insistiu Luaces. Non me malinterprete, doutora, dixo Casedo, pero iso que máis ten neste caso? Por moitos traumas que tivese, unha sobredose segue a ser unha sobredose. Ou pretende vostede que culpemos a seus pais de asesinato? A seus pais non, e por iso teredes que atopar a quen culpar, porque se é sobredose, non foi unha sobredose normal. Non entendo nada, dixo Casedo moi confundida. Por un momento, os seus ollos tornaran brancos como se a súa mente fose unha computadora procesando información. Temos unha persoa cun longo historial de toxicomanía. Está para Fernalia para a administración de drogas. Hai droga no sangue. O corpo non ten máis que furadiños por todos os lados. Como pode ser que non sexa unha sobredose? Só estou a dicir que non me queda claro que se trate dunha sobredose. Preciso máis tempo, máis análises. Eu estou igual, informou o inspector. Como pode ser que, habendo tanta droga no seu corpo, non se trate dunha sobredose? A ver, suspirou a doutora Luaces. Houbo claro consumo de drogas, en concreto, alcohol e cocaína. O que pasa é que os niveis en sangue non son o suficientemente altos como para matar unha persoa. Ademais, o alcohol bébese e a cocaína por esta zona esnífase. A parafernalia que atopamos non se corresponde a estas drogas. De todas formas, como acabo de dicir,
Os niveis de cocaína coinciden co que podería ser unha pequena raia de coca, e sendo o caso dunha persoa con historial de drogadicción... Que? Que? Preguntaron ambos policías ao unísono. Vamos, como se ti tomas un café moi cargado. Daquela, de que morreu? Pois por agora non o sei. Terei que facer unhas cantas probas máis e empregar a imaginación. Sen contusións, cortes ou hemorraxas, a cousa ponse difícil. Eu non descartaría a posibilidade de que lle inxectaran algo. No brazo dereito atopei o que puido ser o último punto de inxección. Víase bastante fresco. Fresco? Sí, que se produciu nas últimas horas previas á morte. Xa. A ver, doutora, protestou a axente, aínda confusa. Explíqueme iso de que alguén lle inxectou a droga. Non está claro de todo. Non obstante, esa é a miña teoría. Tanto a goma elástica como a xiringa estaban perfectamente gardadas no peto do pantalón. Iso non é habitual nestes casos. As sobredoses non acostuman ser intencionadas, polo que o normal é atopar o corpo co elástico ao redor do brazo. Puido ser un suicidio? A resposta é a mesma. Se se tratase dun suicidio, a súa última preocupación sería a de guardar as cousas no peto, creo eu. Así é todo, xa vos digo que por agora iso é só unha teoría. Non sei, tatexou o inspector. Iso que nos contas é moi raro, porque dis que no sangue non hai droga suficiente para unha sobredose, non? Polo de agora só fixen as probas rutineiras. Pode tratarse dunha mala reacción á droga e iso tamén o investigarei. Mais se ese é o caso, especulou o inspector, nin o alcohol nin a cocaína precisan de xiringa ningunha. Non é iso que acabas de dicir? Exacto. Tamén pode darse o caso de que a sobredose fose con algunha droga intravenosa menos común. Daquela non deberíamos analizar a xiringa? Propuxo Rita, alzando os brazos ao aire. Mandáchela xa ao laboratorio? Preguntou Fabio, coñecedor do carácter metodolóxico da doutora Luaces. Mandei. Conto con que mañá teñamos un resultado. Despois diso, poderemos decidir como proceder. Entre tanto, seguirei a explorar o corpo e farei unha autopsia completa por se atopo algo máis.